A crise da conserveira Tennessee Proboté vai en aumento cada día que pasa. Os traballadores, despois de meses loitando por cambiar a situación, tomaron a decisión de ir á folga. Un parón que durará 6 días repartidos entre esta semana e a vindeira. Na primeira xornada, a participación foi unánime. O obxectivo é que a empresa deixe de boicotear as posibles vendas. O grupo propietario Scandia está a poñer paus na roda, é dicir que non acaba de apartarse para permitir que poida aparecer un novo socio ou un novo comprador, un inversor ou un comprador, e iso pois, está a dificultar a salida da crisis desta empresa. Os traballadores temen que a empresa entre en liquidación, o que pecharía prácticamente todas as portas a que Conserveira continuase coa súa actividade. Por elo piden á Xunta máis implicación. Por lo tanto, a nos parece fundamental que o goberno galego pois ten que facer todo o posible para desbloquealo e para salvar unha empresa como Tennessee. Scandia xa tirou abaixo o acordo cun inversor interesado en facerse coa conserveira. Dende os sindicatos consideran que a empresa só está buscando o peche da fábrica, o que afectaría a 125 postos directos e máis de 300 indirectos. E nós entendemos que ele o que está intentando pois, é quitar máis cartos de unha posible venta, non? Como comprenderás, Scandia está en Rumanía, os socios están en Rumanía, pouco lle importa o que poida pasar nunha economía en Galicia ou a economía no Grove, e nós entendemos que tal como son as ofertas que se están presentando e que é o que pide Scandia é imposible. Por lo tanto, nós pensamos que o que quere é levar a liquidación e levar cantos máis cartos mellor. Ademais da folga, os traballadores tamén convocaron unha manifestación para o domingo ás 12 da mañá. Se non ven a implicación da Xunta, non descartan a posibilidade de manifestarse diante do Parlamento galego.